Achegámonos en Radio Líder Santiago ata a Rúa do Vilar, estamos no Casco Vello, o meu carón está Roberto Almuña, que é o propietario, o dono desta casa que ven ás nosas costas, e que unha vez máis, Roberto, veuse alterada a primeira hora da mañá polo golpe dun camión na zona do balcón. Sí. E non é a primeira. Non é a primeira, é a novena vez que un camión impacta no balcón do primeiro andar da casa. Claro, isto xa crea, non sei se crea hábito, pero desde logo incomodidade, sí. Eu aquí quero recordar que este brao, o Concello de Santiago, publicouse uns cartéis falando de que hai que cuidar o patrimonio que temos. Eu creo que é un bon exemplo do que se debería de facer, cuidar o patrimonio, porque así o fixo a familia propietaria desta casa, dende o ano 1787, até hoxe. O que estas agresións do tráfico que pasa por aquí, camións de excesiva altura, pois están perxudicando ao edificio, que é un edificio. A limitación foi un camión, está en 3 toneladas e media, entendo. Claro, pero con 3 toneladas e media non protexemos o balcón. O balcón, para protexelo, o que temos que facer é limitar a altura dos vehículos que entran no casco histórico de Santiago. Non é o único balcón que ten sufrido agresións. En frente á Facultade de Xeografía e Historia, onde está o Cañahueca, ali hai un balcón que tamén sufriu unha agresión, o choque dun camión, e que tamén houve que reparar. Aquí na Rúa Nova, na casa da esquina con Xelmírez, da esquerda, tamén ten rozada toda a parede. O sea, aí adiante na Rúa do Vilar, ao lado do Suso, no que era Baldo no seu tempo, e que hoxe está Bestopazo, tuveron que poñer unha pedra para defender un saliente que ten a casa, e deu resultado a toda agora. Este tipo de cousas pasan, pero o que non é normal é que pasen 9 veces no mesmo balcón. No mesmo balcón, no que vai de século. Porque antes tampouco non temos rexistro de eso, porque realmente non, eu creo que non houbo. Do que eu recordo, pois non houbo, pero que neste século sexan 9 veces, eso quere decir que algunha medida deberían de tomar. E que sucede cando se produce un incidente destas características, os gastos, o custo? Bueno, desgraciadamente xa temos unha especie de protocolo. Sí. Que o que facemos é chamar inmediatamente á policía local, sí, que veu inmediatamente, tamén hai que dicilo. Apareceu o responsable da empresa que reparou outras veces o tal, porque está facendo unha obra aquí no que foi o local da Mora, entonces viu un camión parado e xa chegou por aquí. O arquitecto témolo na raíña. Entón, eu creo que pouco a pouco, o sea, xa agora o seguro xa demos parte, o perito xa veu, pero claro, o perito non pode peritar sen coñecer cales que son os danos reais, porque, aunque son aparentemente 3 pedras, tamén, claro, está afectada a reixa do balcón, e esa reixa, pois, tiremos que chamar, xa chamamos, ao especialista, ao gran especialista co que contamos en Santiago, Chago, que quedou de vir o luns a facer unha inspección dos danos que hai aí. Entonces, a raíz despois, claro, lidiar con todo isto, esperemos que non haxa problema, que como xa nos pasou algunha vez, tuvemos que terminar acudindo ao xuzgado para poder recobrar os costes que tuvemos que adiantar. O sea que non é agradable, estáse agredindo a unha peza do patrimonio. Isto, pois, é unha casa catalogada, e xa digo, hai algo de algunha medida debe de tomarse a corto plazo. Como veciño e afectado, ocórreselle algunha medida a plantexar nesta zona e noutras que teñen esta situación, ou? Non, sí, eso hai medidas que xa son moi bellas. Na rúa Travesa hai unha peza que
non sei se lle chaman o carallo 29 ou algo así. Sí, sí, sí. E esa peza está defendendo a esquina dunha casa na que cando eu era pequeno había unha cacharrería, ali vendían cacharros de barro. Está pedindo máis carallos repartidos pola zona bella, Roberto. Non, eu o que pido son pedras que defendan o patrimonio de Santiago. Contábame esta mañá, eu non sei se era Alberto González de Radio Voz, que na Rúa dos Lagartos pois xa adotaron a mesma solución de colocar unha pedra para impedir que os coches... arredar, non? Claro, que os coches non rasquen as paredes das casas. E iso é o que creemos que é a solución que cabe. A outra solución é limitar a altura dos vehículos. Entonces, oye, sábese os tipos de vehículos que suelen chocar, pois normalmente son vehículos de transporte de muebles, pola altura que teñen, ou vehículos de frigoríficos, tamén pola altura que... No caso de hoxe foi un frigorífico. Foi un frigorífico. Non, os tres últimos que chocaron foron frigoríficos. Entón, eso, e ademais son frigoríficos que viñan a abastecer a Freud, o cual, pois, será eu xa, como o 2 dos 3 pertenecen á mesma empresa, xa falei co da empresa, xa lle dixen, oiga, por favor, recorde, cando teñan que traer a carne ao Freud do Toural, manden vehículos pequenos, non manden vehículos desta altura, porque xa van dous problemas, e eu non quero nin problemas para eles, nin problemas, sobre todo, para nós. Eso é o que pretendemos, que solucionar eso. Ahora, eu creo que perdeuse unha ocasión co Smartiago de haber limitado a altura dos vehículos que entraban aquí, e con eso tiríamos moito ganado, pero a realidade que temos hoxe é esta. Pois Roberto, o gallá que non veñamos aquí coa radio nunha 10ª vez. Ojalá o gallá pare aquí. Gracias. Temos moitas cousas de que falar sin destas. Pois sí, graciña Roberto por atendernos. Gracias a vos. Veña, bo día.